los dos al final, uno verde clarito y otro verde oscuro. El patrimonio natural cultural se dice que existe un límite conjunto de... Es buenísimo. De 4 novas prazas de personal funcionario sanitario de saúde pública e de administración sanitaria. Lista de admitidos no concurso oposición de acceso a 24 categorías, 170 prazas de 24 categorías, o segundo trimestre do ano 22. 11 opositores que fixeron a prova no mes de outubro e que temos a disposición. E agora, ademais de dar información sobre a lista de admitidos para 608. Terceiro acordo sanitario, autorizamos por 21 millóns de euros o suministro de gases medicinais, 40.000 euros para prorrogar un convenio de transporte de hemodiálise con dificultades dadas as novas variantes e con alguna conta propia, é dicir, os autónomos, 12 millóns para a atención de enfermos do ano 22 o ata que se agoten os 8 millóns que será. Nós tamén sentaremos as bases para a definición de unha nova estrategia de emprego autónomo e, como recordarán, os planes convenio co Concello de Ourense para ampliación do complexo hospitalario universitario de Ourense. O Concello comprométese a chegar aos Sergas 5,2 millóns de euros para exencionar o IBI, o Imposto de Valor de Inmobles, en favor do novo Hospital de Ourense durante os próximos 6 anos e se irá facendo convenio de forma constante. Estos 5,2 millóns de euros facilita este financiamento, polo menos, se xa non temos ninguna, digamos, diñeiro dos concellos, polo menos, que non nos cobren impostos por prestar asistencia sanitaria no termo municipal. Eu agradezo ao Concello de Ourense esta decisión xunto co Concello de Pontevedra, que tamén está confirmado, e creo recordar tamén o Concello da Coruña. Pois ben, as obras xa se licitaron, son 52,5 millóns de euros. Imos facer 2 edificios, un edificio entre o Hospital Cristal e o Materno Infantil, e unha vez que finalicemos ese edificio, remodelaremos na súa totalidade o Hospital Materno Infantil do complexo hospitalario de Ourense. Este novo edificio hospitalario contará con 280 camas de hospitalización convencional, 38 para ingresos pediátricos, 56 para hospitalización obstétrica, tamén un área de neonatoloxía con UCI pediátrica, urxencias pediátricas e obstétricas, servicio de radioloxía e unha área de diálise. Como saben, o obxectivo en Ourense é investir 120 millóns de euros, por tanto, seguiremos con outra licitación de outros 50 e pico millóns de euros, unha vez que adxudiquemos, espero que este mes, os 52 primeiros millóns para abondar nun novo edificio e tamén na remodelación do Hospital Materno Infantil. Con isto, o Hospital de Ourense incrementará un 47% a súa capacidade. Imos triplicar o espazo da UCI, a nova unidade de medicina nuclear, un novo edificio ambulatorio, un novo edificio para consultas e un novo edificio administrativo. Nos orzamentos do ano 22 temos casi 22 millóns de euros para esta obra, casi o 50% do que custa, e, por tanto, iremos con toda a velocidade que as empresas adxudicatarias sexan quen de executar, e tamén temos 1,5 millón de euros para un centro de saúde integral no centro da cidade de Ourense. Por tanto, Ourense leva nos presupostos do ano 22 máis de 23 millóns de euros para melloras sanitarias, tanto do hospital como dun centro de saúde integral.